Un veciño maior atravesaba a diario a fronteira entre Galicia e Portugal en bicicleta, cargando sempre un saco ao lombo. Cada vez que atravesaba a raya, a Guardia Civil dáballe o alto e preguntáballe que levaba no saco. O home, paciente e educado, mostraba sempre o contido. Eso carbón, explicaba. E os axentes, rabeando, deixábano pasar. Do outro lado repetíase a escea. A Guardia de Finanzas portuguesa, coñecida comunmente como Gardiñas, tamén rexistraban o saco do home e deixábano seguir pedalexando. A mesma escea repetiuse durante moitos anos ante o malestar crecente dos guardias fronteirizos. Non só eran incapaces de encontrarlle material de contrabando, senón que en cada nova pesquisa lixaban o uniforme de carbón. Como no conto de Poe, no que a policía rexistra minuciosamente unha casa en busca dunha carta que estivera todo ese tempo en primeiro plano, o secreto do home da raya estivo todos eses anos ben á vista. Era un contrabandista de bicicletas. Así comeza o exitoso e renomeado libro de Nacho Carretero, Fariña. Moi boas a todos e todas, eu son Germán Estévez e aquí comeza Galiportus, o teu podcast, o único que une Galiza e Portugal, voz a voz. Benvidos e benvidas. Ben, neste noso primeiro episodio toca falar do proxecto. Galiportus nace coa idea de representar a lingua e a cultura partillada galaico-portuguesa, mais dun modo transgresor. Non queremos ficar nas cuestións históricas ou meramente academicistas. Galiportus quere chegar a cada recuncho, quere oír a todos os protagonistas. Este é o espazo para aqueles que pensan que Galiza e Portugal, sobre todo o norte de Portugal, son moito máis que simples rexións transfronteirizas. Sen morriñas nin saudades, con moita forza e abordando dúcias de temáticas diversas, ricas en puntos de vista e cunha única fin, converternos nun podcast referencia para milleiros de persoas que falan e que non atopan contidos de calidade e de actualidade máis alá do español e o inglés. Arte, comercio, natureza, cultura, música, empresas, lingua, patrimonio, turismo, innovación, isto e moito máis é Galiportus. A vida vista desde unha óptica galaico-portuguesa, porque o miño nunca foi un problema. Para aqueles que están en Portugal, no Brasil ou en cualquier lado do mundo e querem ouvir vozes à portuguesa, sei lá, à brasileira, fiquem tranquilos, elas vão estar cá. Mas por enquanto, hoxe, neste primeiro episodio, imos arrincar cunha ollada plenamente galega. É inevitable, temos que comezar preguntándonos polas relacións socioculturais, mas tamén económicas que configuran un espazo físico galaico-portugués. Será que a Eurorrexión, Galiza, norte de Portugal é moito máis que papéis e simples propostas? Coñecen realmente os habitantes dun e do outro lado os seus veciños? Continúan aqueles vellos estereótipos presentes? E o pasado común é só pasado? Como será o futuro dos galegofalantes? Pasa isto pola plena integración no portugués europeo? E as relacións entre socios, os proxectos transfronteirizos, en que punto nos atopamos? Ben, hoxe contamos con 3 convidados de moito nivel para falarmos de todo isto. O primeiro é Valentín Faxín, a quen xa presento, profesor de portugués na Galiza desde hai moitos anos, escritor e activista na AGAL, a Asociación Galega da Lingua, a cal propón o reintegracionismo. Isto é, que a variante galega escrita hoxe foi castelanizada e debería tirar cara a norma portuguesa, como parte do mesmo tronco lingüístico que é. Non duvidamos, a primeira pregunta é ben directa. Que é a Galiza para Portugal, sobre todo para o norte, e que representa Portugal para a Galiza?
Portugal ten un punto fraco que é un estado bastante centralista. Quer dizer, repara que en Portugal non hai nada parecido con autonomías, estados federados, landers, alemáns, non hai nada parecido con iso. Entón, que acontece? Apenas Madeira e Azores, porque son illas, non? Ainda ben, tiñen un estatuto de autonomía, mas o resto non ten. Entón, cando o goberno galego, entidades galegas queren conversar con o norte de Portugal, non teñen interlocutores. Tes que ir a unha Cámara Municipal, que dice, non existe pues, unha autonomía, un Estado federal, ¿no? Do dominio, de todos os montes, iso non existe. Entón, nese sentido, Galiza penso que é un bon modelo para o norte de Portugal. O norte de Portugal hai bastante consciencia de ser norteños. E esa consciencia ainda non se transformou en algo máis político, en algo máis social. Galiza pode ser un espello para iso. Polas miñas conversas con persoas do norte de Portugal ollan para nós con invexa nese sentido, mas tamén ollan para nós como unha posibilidade. Que é Portugal para Galiza? Bom, depende dos galegos. Se un galego quere ser como un murciano, ¿no? Unha persoa monolingüe en español e, digamos, unha persoa moi homoxénea, entón Portugal é un país estranxeiro. Se vemos ser galego como algo máis interesante, que o é, sin dúbida, entón Portugal é un espello para Galiza tamén. Que dice, Portugal, no fondo, é o que podría ter sido a Galiza se a historia fose diferente, non? Entón, penso que moitos galegos cando vamos lá pensamos, bom, ainda ben que existe Portugal, non? Aquela frase famosa do iso tal, non? Menos mal que nos queda Portugal, é iso mesmo, que diceré, é un espazo onde estamos cómodos grazas a nosa galeguidade. A galeguidade, esa cuestión identitaria tan ligada sobre todo á lingua. Entón, que acontece con esa galeguidade unha vez atravesamos o Miño? Que pensan na Gal disto? Isto é o que nos conta Valentín. Na Galiza hai dúas formas de ver a lingua propia. Hai persoas que consideran que o galego é apenas a lingua dos galegos, digamos, a estrategia oficial é o que se destila nas aulas do secundario, nas cámaras municipais, que se ve, digamos, a visón hexemónica. O galego acaba na Galiza. Mas outra forma de ver iso. Há persoas que consideramos que o galego non acaba na Galiza, o galego trascende a Galiza, manifestase en Portugal, manifestase no Brasil, en Cabo Verde, en varios espazos. Entón, a Gal considera que esa estrategia é moito máis interesante, e o tempo vai demostrando iso, para a sociedade galega, para os galegofalantes e para a lingua galega. Entón, realmente a Gal dedícase a mostrar unha imaxe do galego diferente da que prima socialmente. Socialmente, penso que as persoas ven o galego como algo local, que dice, só existe na Galiza, como algo periférico respecto do castellano, que dice o castellano é a lingua de verdade, a lingua serio, e como algo como unha lingua que inevitablemente vai se diluindo no español, porque é inevitable a historia que vamos a hacer, as cousas son como son, e o orientacionismo mostra todo o contrario. As cousas poden ser diferentes, a nosa lingua non é local, é internacional, e o galego vale para todo. Neste punto, Faxín coméntanos o caso da súa filla, que ve todo o audiovisual en portugués, co que para ela o portugués nunca vai ser lingua estranxeira. O galego, pois, convírtese automáticamente en lingua internacional. Unha visión impulsada pola Gal e tamén por A Través, editorial compostelá que el dirixe e que publica cada ano unha dúcia de obras en portugués. Ben, gusto ou non, vemos os esforzos da parte galega ou de parte desa parte galega por aproximarse a Portugal, por aproximarse á lusofonía. Porén, moitas veces encontramos, digamos, un muro da outra parte, da parte portuguesa. A pregunta é evidente: por que dende Portugal se sabe tan pouco da Galiza? Galiza é un pouco incómoda, tampouco non faz parte, no, do día a día dos portugueses. Eu leo habitualmente o público PT, son asinante, e non veñen moitas noticias da Galiza. A questão é como darlle a volta a iso. Aquí Valentín apunta algo fundamental. Certas elites nacionalistas portuguesas non queren rachar co relato oficial histórico, o cal nunca considerou do lado portugués o nacemento do Estado-nación propio como unha escisión do Reino da Galiza. Non tanto unha questón homoxénea, ¿no? De que Portugal quer, Portugal non quer. Portugal son 10 millóns de persoas e hai un pouco de tudo, ¿no? Mas digamos que entre as elites é verdade que non hai un enorme interese. A questón é como conseguimos crear ese interese. Iso non é fácil. Crear o interese moitas veces depende de sermos receptivos.
Isto non foi así fácil tradicionalmente, cunha visión tan deturpada e tan chea de estereotipos para o veciño do sur. Isto continúa a ser así? Mas actualmente penso que cando unha persoa vai ao Porto e vai cos ollos abertos, debe pensar, caramba, estes son máis modernos que nós. Eu teño esa sensación, sobre todo as persoas que fan estes cursos ao Porto, que dicen, que fican sorprendidas, ¿no? Claro, porque é casi inevitable ter un pequeno preconceito, e chegan lá e ven cousas que aquí non se ven, ¿no? Tipos de loxas, tipos, sei lá, o maus hábitos, un local espectacular, que ven actividades, ven arte, ven ítems que aquí na Galiza non son tan habituais. Entón, eso penso que vai mudar bastante, mas aínda existe ese estereotipo, que tamén é natural, que dice, tendemos a ter imaxes dos outros, non? E cair no preconceito. Iso non é tan fácil de evitar, mas eu penso que iso tamén que está a mudar. E o panorama do portugués no ensino regrado galego, como está? Ben, na Extremadura española, 3/4 partes dos alumnos teñen aulas na lingua de Camões. Porén, na Galiza, estes datos alcanzan simplemente o 10%. Estamos ante unha lingua que, como sabemos, na Galiza para galegos pode ser acompañada dende o primeiro día con moita facilidade. Así, pois, por que o goberno galego non fai máis? Bon, habría que falar con eles, non? Pode haber inercias, pode haber intereses criados, pode haber moitas cousas, mas o certo é que o portugués, e isto é unánime, é un reforzo para o galego. Quer dizer, tú imagina, por exemplo, vamos colocar unha hipótese cualquier, en Outes, por exemplo, Serra de Outes, nun centro de secundario, comezan a aprender portugués. En Outes, a maioría dos rapaces son galegofalantes e van descubrir que o portugués para eles é super fácil. É un reforzo para o seu galego. Quer dizer, eles van ter moitas máis vantaxes co portugués que unha persoa, que un rapaz da mesma idade, sei lá, en Mérida, en Barcelona ou en Madrid. O noso convidado bota as mans á cabeza e láiase de por que na súa xeración e nas seguintes non se ofreceu o portugués, estando tan ao alcance de todo o mundo. Si, a quinta lingua máis falada do mundo, perfectamente intelixible, só cun pouco de hábito. Ou non? Cal será a fórmula? Qual é a forma? Hai dúas. Tu comentabas unha, que penso que é máis simples de toda, que nas aulas de galego, pois dedicar un mes, 2 meses, a dar a variedade de Portugal e do Brasil. Esa sería a forma máis fácil. Outra forma, a través de profesores de portugués lingua estranxeira. Un pouco máis complicado. As cousas non están fáciles. Como nos comenta o profesor, o galego para un rapaz de Vigo é case como o latín. Cero contacto diario con el. O portugués, xa que logo, sería un grande paso para reforzar as oportunidades e autoestima, tanto a nivel social como, sobre todo, individualmente. Unha mudanza brutal, mais de momento lonxe diso. Bon, este ano foi a primeira vez, ¿no? que é máis castellanofalantes que galegofalantes, iso ia suceder, iso que dice, non fai falta ser un xenio, ¿no? Ter unha bola máxica, iso ia suceder. E vai continuar este proceso, quer dizer, non sei se era Einstein que dicía, ¿no? Que cando faz unha experiencia, ¿no? Con unha serie de ingredientes e dá un resultado e continúas facendo a mesma experiencia con os mesmos ingredientes e sai o mesmo resultado, non ten moito sentido ficar asombrado. Quer dizer, se coa lingua galega continuamos máis 10 anos, 30, 40 anos facendo exactamente o mesmo, chegará un momento en que o número de galegofalantes será residual. Despedímonos de Valentín falándonos da súa última obra dedicada a apoiar o estudo do portugués para falantes nativos galegos. Algo moi útil se atendemos ás especificidades que vimos de comentar. A comparación que nos deixa é magnífica, moi visual, e ben acompañada dunha recomendación. Lánzate ao portugués, é toda unha aventura. Cando dou unha palestra sempre pregunto a xente, imagina que temos unha regua e que o número 0 é unha lingua polinésica e o número 20 é o portugués, ¿no? Entón, imagina un falante de italiano, nesa regua onde estaría? E a persoa dice, bueno, estaría no 13. Ok, e unha persoa que fala español onde estaría? Estaría no 18, estaría moi perto do español. E unha persoa galega no 19. O que fai falta é criar materiais que vayan do 19 ao 20 e non do 0 ao 20. Entón, eu penso que en xeral temos que conseguir facilitar a sociedade galega que vexa o portugués como algo alcanzável, que o é, e, sobre todo, aquilo que falta, ¿no? para chegar ao portugués. Cando unha persoa estuda portugués,
Cando unha persoa estuda unha lingua estranxeira, o soño dos profesores, insistimos moito niso, é non deixes a lingua apenas para as aulas, leva a lingua fora das aulas. É unha constante de todos os profesores. Dito de outra forma, se estás habituado a ver un filme en español ou en inglés, que é menos habitual, a partir de agora comeza a ver en portugués, en italiano, en francés, uno que for. Se gostas de ler ensayo, lees ensayo na lingua que estás a estudar. Se gostas dos podcasts, é un consello que damos todos os profesores de lingua, todos. Qual é a diferenza? Cando unha persoa está estudando unha lingua estranxeira de verdade, e o portugués non é unha lingua estranxeira de verdade, non é tan fácil facer iso. Quer dizer, un profesor de alemán ou de turco non lle pode dicer ao seu alumno no primeiro ano e no segundo, escuta un podcast en turco ou en alemán. Iso é ficticio. En portugués, desde o principio, podemos nadar. Iso é brutal. Desde o principio. E hai persoas que dicen, no, que falan tan extraño, comeza. Tal vez o teu primeiro podcast non apañas 100%, apañas 60%. Rápidamente vas a apañar cos de todo. E non só iso, vas descubrir que moitas cousas que pensabas que iso portugués non é así, é galego. Vas facer descobertas todo o tempo. Aprender portugués é unha aventura. Saímos do ámbito académico e imos co noso seguinte convidado. Falamos de Martiño Xosé Vázquez Mato, administrador único, arqueólogo e consultor en Xeitura, sociedade cooperativa galega ubicada en Allariz, Ourense. Martiño recíbenos nas oficinas da cooperativa e, comentando os últimos proxectos Interreg da Eurorrexión, a primeira pregunta é: que tal esa experiencia de colaboración transfronteiriza? Cada vez está sendo un nicho de traballo máis interesante para nós, sobre todo a nivel de servizos que nós non podemos prestar e que eles teñen e viceversa. As colaboracións máis recentes son coa empresa que é unha empresa referente a nivel internacional, que era Arqueoloxía, que é a maior empresa de arqueoloxía de Portugal, e unha empresa na que tanto en Galicia como en España todo o mundo do sector fíxase neles porque ten bastante entidade, e despois colaboramos en diferentes proxectos xa non tanto de iniciativa privada como pode ser estas pequenas colaboracións puntuais de prestación de servicios entre unhas e outras empresas, sino xa máis promocionadas ou potenciadas sobre todo polas administracións públicas. Neste caso nós obviamente imos sempre en equipos formados deste lado da raya, digamos, e o máis recente, o caso máis recente que temos é o proxecto Fronteira Esquecida, un proxecto Interreg no que lideraba, digamos, a iniciativa a Deputación Provincial de Ourense, pero no que participaban todos os concellos da cunca do río Limia e tamén todas as cámaras da Bacía, neste caso, do río Lima na parte portuguesa. Era un proxecto de catalogación cultural e natural, e a verdade é que moi contentos. Foi un proxecto que nos durou 2 anos e que ganas de repetir, e ahora actualmente estamos en concurso porque está en fase de redacción os novos horizontes, tamén un pouco coas novas liñas de traballo dos novos Interreg, do novo marco 2023-2027, e a partir de aí, o gallá, teñamos novas oportunidades de seguir colaborando. Ben, como se ve a fronteira galaico-portuguesa dende este tipo de actividade profesional? Que dificultades se encontran? A realidade do paisaxe cultural ou a paisaxe humana non existe apenas diferencias entre Calvos de Randín e a zona de Pitoes, ou non existe diferencia entre Ponte da Barca e a xente de Entrimo. Digamos que a nivel de paisaxe cultural ou paisaxe humana todo sigue un certo cauce normal. As grandes diferencias veñen agora de afrontar os diferentes proxectos, porque a administración portuguesa está conformada dunha forma completamente diferente da administración galega. Un exemplo moi sinxelo: todas as cámaras portuguesas teñen en plantilla a un arqueólogo.
non todos os concellos galegos teñen en plantilla un arqueólogo, e iso que parece unha tontería a hora de intentar implementar proxectos de posta en valor, neste caso a parte que a mí me toca, que é a parte de arqueoloxía, digamos que a parte portuguesa é moi dilixente, é moi áxil, os tempos os manexa moi ben, ten moito traballo avanzado, e sin embargo, bueno, pois na parte galega, pois como non existen esas figuras, pois os concellos son máis pequenos, con menos persoal, con menos capacidade orzamentaria e ao mesmo tempo tamén máis difíciles de orientar nunha liña de estratégica de traballo. Despois, a escala privada e a nivel empresarial, as diferencias tampouco as notamos moito. O mercado portugués é moi parecido ao mercado galego. A única diferencia ven en que o patrimonio cultural obviamente non é un ben de mercado, non é unha Coca-Cola que podes mercar nun bar, entón está sempre tutelado pola administración pública. Se está tutelado pola administración pública, a forma que ten de tratar o patrimonio cultural a administración do lado galego ou do lado portugués varía, e aí de novo volveríamos ao mesmo. Hai grandes diferencias na forma en que a administración portuguesa trata o seu patrimonio e a forma que a tratamos nós aquí. Interesándonos polo eterno desequilibrio galaico-portugués en canto a coñecemento mutuo, sentimos que quizáis dende Galiza é un quero e non podo, e dende Portugal un podo e non quero. Martiño sorrindo ponnos o exemplo de dous ríos, o Limia-Lima e o Támega, e vemos que se cadra a Eurorrexión vai como mínimo a dúas velocidades. Unha cousa é o litoral e outra o interior, tremendamente despoboado nas últimas 3 décadas. E a inversa, digamos, a mirada que dende Portugal se ten cara a ese outro lado da fronteira. De feito, este proxecto de Fronteira Esquecida, que era de recuperación posto en valor do patrimonio arredor do río Limia, o que se pretendía era que houbera un movimento en dúas direccións, galegos que baixaban o río cara a Foz e portugueses que remontaban, non? E a verdade é que a reacción en Portugal era, en lugar de remontar o río Limia, era remontar o Atlántico, e o poder de atracción das Rías Baixas e eixo Atlántico sigue sendo moito máis forte que simplemente pues, que un veciño de Viana do Castelo que lle apeteza pasar unha fin de semana en Galicia, pois en lugar de remontar río arriba e vai ás termas de Bande, pois remonta cara ao norte e vai á zona de Pontevedra, a Caldas ou por aí, non? Esa é unha realidade no Limia. Outra realidade completamente diferente é no Támega. A realidade da Eurocidade Chaves Verín, na que nós tamén traballamos nos diferentes proxectos de posta en valor do patrimonio da zona, aí non ten nada que ver. Aí sí que en verdade non existe fronteira nin física, nin líquida, nin nada, non existe fronteira. É dicir, os veciños de Verín baixan a capital a facer as súas cousas, é dicir, baixan a Chaves dunha forma completamente natural, van a fisioterapia a Chaves, e os veciños de Chaves remontan a Verín pois, para facer calquera compra de viño ou de material e aparello agrícola ou subir de paseo a comer, non? É dicir, aí sí que a fronteira non existe. Entón, bueno, ten diferentes velocidades, pero en realidade eu creo ten máis que ver non tanto con déficits de relación Galiza-Portugal, sino con déficits internos de perda de poboación e administración interna dentro de, no caso galego, por exemplo, entre o eixo atlántico e o interior. Ante tanto despoboamento, tocan novos e duros debates. E o problema, e isto xa non me compete a mí como entidade privada empresarial, por moi cooperativa que sexamos, é unha cuestión da administración pública. O problema é que vai a chegar un momento onde haberá que ordenar ese territorio e haberá que decidir cales son os núcleos polos que se apostan e cales non. E iso é un debate moi potente porque iso supón pois decidir, por exemplo, que non se acometen servizos a determinadas aldeas nas que quedan 3, 4, 5 veciños, e a día de hoxe é un debate que non se fala, non? É dicir, bueno, pois parece como que, bueno, pois que vaya morrendo e entonces así ninguén se atreve, pero é un debate que algún momento terá que poñerse enriba da mesa e ordenar o territorio. E os estereotipos?
Cada vez menos, pensa o arqueólogo, aínda que as vellas alianzas continúan. Creo que teñen un vínculo moi potente con Inglaterra e eso permitiulles desenvolver unha serie de costumes, de prácticas, de inputs que meten nos proxectos e queda clarísimo e vese que nos levan algúns anos de ventaxa. Entón, bueno, eu creo que os estereotipos cada vez menos existen, como existen aquí, pero bueno, eu creo que cada vez menos. Antes mirábase para Portugal como, bueno, pues ese veciños aí un pouco desenvolvidos e, bueno, e as sábanas e estas cousas, e a día de hoxe, vamos, as empresas coa que nos relacionamos teñen unha capacidade que non existen aquí, o sea que eu creo que todo o contrario. Rematamos coa cuestión lingüística. O galego é unha ferramenta realmente que facilita a comunicación entre galegos e portugueses? Digamos que do Douro cara arriba, porque dentro desta mesma empresa que vos comentaba hai xente que ven da zona do Algarve ou do sur do Portugal, e xuro vos que non me entenden de igual maneira que compañeiros que son da zona de Boticas, de Montalegre, de Braga ou de zonas máis próximas, non? Entón, sírvenos como unha ferramenta, e en broma un pouco decimos, para aqueles portugueses que son do Douro, do norte do Douro. Do sur do Douro pasamos o español. E eles prefiren que lle falemos en español. A terceira pata deste particular banco non é unha pata calquera. Dende Vigo, e inmerso na súa cargadísima axenda diaria, aténdenos Xoán Vázquez Mao, secretario xeral do Eixo Atlántico, principal organismo de cooperación na Eurorrexión Galicia Norte de Portugal. Para os non iniciados, que significado ten este ente? Fundado en 1992. Cales son as súas funcións? E como foi a súa evolución nestes 30 anos? De todo isto vai nos falar o noso convidado. Pois moi fácil. Eixo Atlántico é o sistema urbano artellado, organizado da Eurorrexión. Por lo tanto, como tal sistema urbano, somos as grandes cidades traballando conxuntamente. Nace no ano 92, a carón do que entón vai a impulsar a Comisión Europea. Publicase un documento de ordenamento do territorio europeo que chamase Europa 2000, donde falase xa das Eurorrexións, como unha figura nova que impulsa a Comisión Europea para rematar coas fronteiras físicas. As rexións lánzanse todas a construir plataformas conxuntas, pero ningún concello se lanza, até que aquí ten a iniciativa o que foi alcalde do Porto, Fernando Gómez, e entón Fernando se lle ocurre poñer en marcha unha asociación de concellos que non só nos posicione cara ao novo escenario, sino que tamén a eles lles sirva como unha contrapartida importante, digamos, no seu pulso permanente con Lisboa. Así nace o Eixo e, por tanto, nace como como un sistema urbano transfronterizo. A partir de aí, nos seus 31 anos de vida, vanse definindo os escenarios en función de como evolúe tamén a Unión Europea, circunstancias como a crise económica, a pandemia, até chegar a definir unha entidade que ten dúas mans. Con unha fai lobby político para fondos, normativas europeas, infraestructuras, etc. Pero na outra constitúe unha especie de axencia de desenvolvemento que ao impulsar políticas comuns non só permítenos coñecer mellor e acabar con aquelas vellas caralladas do pasado, sino, o que é máis importante, permítenos o que é a base central da cooperación, que é xenerar masa crítica. E como 7 millóns, pasamos a ser a terceira área urbana de Europa, por diante incluso de Madrid e de Lisboa naquel momento. Así que eso nos posibilita avanzar en temas de sustentabilidade, temas innovación. Estamos entrando agora, ainda que temos feito algo no pasado, pero sempre foi a máis difícil porque non tiñamos expertos. Cultura, xuventude, deporte, educación, todo o que facemos.
Se a mí me preguntas cales son os grandes hitos do eixo, te diría, pois, dende o punto de vista mediático, as infraestructuras, podemos tamén reivindicar pois a modernización dos concellos, podemos reivindicar, por exemplo, pois que sabes que fomos quenes lideramos a participación social e a presión en Europa en apoio da Comisión para a desaparición do roaming. Nós fomos os que montamos a campaña europea xunto coas asociacións de consumidores, e nos quenes as implicamos. En fin, podoche contar moitas cousas, pero ao final, se me preguntas unha, eu che diría, mira, para min o máis importante do noso traballo é que xa non se utiliza portugués en Galicia nin galego en Portugal como insulto. Vázquez, moi activo en redes e de presenza habitual nos medios de comunicación, reivindica continuamente o papel das infraestructuras, imprescindibles estas á hora de vertebrar a Eurorrexión. Ás portas dunha nova campaña electoral, cales son os retos aos que nos enfrontamos dende o noroeste peninsular? A ver, o primeiro que teño que esclarecer é que esta rolda que estou facendo polos medios, que xa levamos, parece que 8 e aínda hai 4 ou 5 máis programados sempre antes da campaña electoral, a mí o que me interesa é, mire, que van facer e que fixeron estes 4 anos no que nos pode dar actividade económica ou non. E por iso a ronda o que está lembrando os temas pendentes. E con isto contesto a primeira parte da túa pregunta. Os temas pendentes son os mismos que hai 4 anos, coa única excepción da saída sur, que por fin desbloqueouse, e ti xa sabes anos que levamos con eso. Eu aínda non hai moito tempo, hai un ano, nunha conversa privada con Antonio Costa, falábamos do tema, e eu lle decía que a única clave de desbloquear o tema sería unha conversa súa con Sánchez, porque Costa está apoiando a Sánchez en temas importantes para España en Bruselas, donde Costa ten moito máis peso que Sánchez. Pero que se non era así, que Sánchez iba a seguir mirando para o Mediterráneo, e que para Sánchez, como para a maior parte dos seus ministros españoles, Portugal sempre foi secundario. E que o poñía e o daba unha hostia en riba da mesa e decía eu a Costa, ou non íbamos a avanzar, e con Portugal serían os nosos irmanciños, os portuguesiños, pero nunca se lles tomaría en serio, non? É que decía eu que se non se tomaba en serio Portugal, tampouco se iba a tomar en serio Galiza. A única nosa posibilidade de tomarnos en serio, dados os políticos que temos, é precisamente ir da man con Portugal, como se está demostrando. Tirando, por tanto, isto que foi o único que se desbloqueou, o resto está todo como estaba. E non como estaba hai 4 anos, cando chegou Sánchez, sino como estaba hai 12 cando chegou Rajoy. En concreto, que ave? 2 frecuencias a Ourense, cando hai 14 a Valencia, 17 a Sevilla, por Andalucía, 20 algo a Cataluña, que ave? Que se sabe da conexión dos grandes portos de augas profundas Ferrol e Coruña, que tamén sirve para os cidadáns de Ferrol e Coruña que todos os días van e veñen a traballar, a estudar? Que se sabe do tramo que falta da autoestrada Lugo-Santiago entre Melide e Arzúa? Que se sabe da autoestrada que non hai nada feito entre o Barco de Valdeorras e Monforte para logo seguir a Ourense, que é a que conecta e vende de Ponferrada e León? Eso de parte de Madrid. Pero logo na Xunta teñen esa costumbre tan simpática de que pasan de ser a cofradía dos a procesión dos caladiños cos seus a ser a cofradía do Santo Lamento cos contrarios. Uns e outros, o que nos últimos anos o PP leva unha década e agora quen estuvo nesa política é quen vai de candidato en España. Entón, claro, dicen, mire, vamos a ver, o goberno español ten previsto transferir o ano próximo, 24, os servicios de cercanías en toda España. Pero que pasa como en Galicia cando 10 anos despois de que o levaran no programa electoral, e nós tivemos moito que ver con eso, non fixeron absolutamente nada. Cero. Con ninguén. Entón, dices, oiga, entón usted que critica tanto aos demais, que está facendo cas competencias súas? Logo, hai outras prioridades importantes, pero esas xa entendo que, bueno, mentras non hai xa un cambio forte, son difíciles, por non decir imposibles, e é que Galicia teña política exterior, que Galicia teña unha posición coherente no que ten que ver coa Eurorrexión, que a Eurorrexión teña unha estrutura xurídica e participativa para dar resposta a moitos problemas que non son de competencia local e son de competencia autonómica.
é difícil que mentras non haxa un cambio que non ten que ser, pode ser de partido, non, pero polo menos radical de personas, é difícil que entendan que isto é unha necesidade urgente. O secretario xeral do Eixo é todo un furacán, reparte visión crítica á esquerda e dereita. A pesar disto, móstrase moito máis cómodo cando fala da representación política portuguesa do que da española ou galega. Por que é así? Non somos críticos cos imbéciles e cos inútiles que, por desgracia, os hai en exceso e ademais cobrando diñeiro público, verdad? Por que nos temos máis facilidade? Pois por varias razóns. A primeira, porque nós somos o nivel máis próximo ao cidadán, porque nós non andamos con voltas nin contrapalladas, sino que queremos solucións aos problemas, o que nos dá prestixio. Nós non vamos a reunirnos co primeiro ministro, co presidente da República de Portugal, e ao día seguinte damos posesión a unha autoridade galega dicíndolle que ten que competir contra Portugal como fixo Feijóo. Esa falta de acreditar nestos temas marca diferencia entre uns e outros. E logo, claro, es que nós somos portugueses e galegos ao mesmo tempo. Eles non. Eles ou son portugueses ou son galegos. Claro. Eles se siguen vendo dentro da afinidade como dos países. Nós nos vemos como cidades, non nos vemos como países. Portugal ten un concepto de unha importancia tremenda para nós do que emanan gran parte dos demais, incluindo as infraestructuras, que é o concepto da maritimidade. Portugal ten un Ministerio do Mar, ten unha Secretaría de Estado do Mar, está facendo un traballo extraordinario de protección dos océanos, de aproveitamento racional para temas enerxéticos, etc. España non ten Ministerio do Mar, España ten Ministerio de Pesca, que non é o mesmo. Entonces, esa estrategia, Portugal entende que ten que facela conxuntamente toda a costa, dende Ortigueira até o Cabo San Vicente. E que Galicia é o seu parceiro necesario. España non, España ten unha visión totalmente electoral. E nas visións electorales, sexa co PP ou sexa co PSOE, sempre van a mirar para o Mediterráneo. Por que donde hai máis diputados? Entón, eso marca a diferencia e eso fai que nos teñamos moita máis facilidade. Con respecto á Xunta, que a Xunta é un ente burocrático. Entonces, claro, a visión que ten o Partido Popular das autonomías é unha visión administrativa. E se ti tes unha visión administrativa, hai cousas que non podes ter, a pesar de que, por exemplo, Fraga, un pouco tamén por ese intento de facer de Galicia a súa Baviera e a súa plataforma, tivo moita máis visión estratégica a nivel de asuntos exteriores do que pudo ter calquera dos que vayan despois. Entón, claro, por exemplo, alguén da Xunta para ir a Portugal pide permiso a Madrid, avisa ao Ministerio de Negocios de Asuntos Exteriores, tararí, tarará. Nos non. Nos como moito, e por unha cuestión de cortesía, se acaso, podemos avisar ao embaixador, pero por unha cuestión de cortesía, oye, que saibas que vamos a estar por aí, e se non se te enterarás mañán pola prensa. No tocante á lingua, estamos ante unha eurorrexión diferente. Isto é evidente para todos, ou non? Vázquez fálanos de converxencias lingüísticas. Mira, a parte positiva é que entre nós, que somos un caso único en Europa, non precisamos traductor. E iso é importantísimo. A parte negativa é que hai bastantes anos, cando se plantexou a reforma do galego, e naquel momento se podía haber feito un tema non de integracionismo, sino de converxencia nun período de anos. Galego é galego, portugués é portugués, pero podíamos ter ido hacia unha converxencia, de forma que nun período de 10, 15 anos, en fin, aquilo que se considerara axeitado, poidera haber unha converxencia entre o galego e o portugués, aínda que respetando algunhas particularidades, pero aquel momento hubo, por unha banda, reivindicouse dende movimentos que naquele momento representaban posicións daquela un tanto radicales, e por outra banda, dende outro lado, non se quiso nin escoitar falar do tema, considerando, pois eso, un pouco menos, só lles faltaba decir que o reintegracionismo era dos amigos de ETA, foi o único que lles faltou decir, non? Eu creo que hubo un erro das dúas partes, tanto de un lado como de outro, e aquilo levou a un grande erro, que foi non haber feito un proceso de converxencia. Dito cal, tamén temos que ter presentes algúns mitos. O primeiro mito é que o portugués entende mellor o galego que o castelán. Non é verdade. Non é verdade. Cal é o problema que ten o galego? O problema do galego non é tanto administrativo como de falta de medios de comunicación e de falta de plataformas. As miñas fillas nunca falaron tanto galego
como, e en casa somos totalmente bilingües, como cando salía Golfiños e entregaban o cómic coa Voz de Galicia. E eu, que son un tolo dos cómics, les compraba Golfiños para que empezaban a ler con aquelo. E claro, estaban habituadas ao galego. Si ti fas programas na televisión de Galicia en galego, ou noutras televisións, si ti fas suplementos para os críos nos xornales, si ti tes plataformas digitales de comunicación en galego, a xente vai falar. Así acabamos a nosa conversa co principal actor do lobby ou grupo de presión que representa as case 40 cidades incluídas no eixo atlántico. Ata aquí este episodio no que intentamos por riba da mesa visións diversas e complementarias sobre o que significa Galicia e norte de Portugal. Puntos de vista que, como vistes, inclúen perfil académico e empresarial, multitude de temas, multitude de tópicos de temáticas que saíron no tapete. Rematamos por hoxe o Galiportus agradecendo a participación pois dos entrevistados e a vos que escoitarades ata aquí, ata a fin. Dicirvos que xa estamos preparando contidos de todo tipo para a partir de setembro continuar co proxecto e seguir medrando. Ata entón, un saúde enorme, lembrade suscribirvos, moitas apertas, grande abrazo e, como diría a miña avoa, o caso é ter saúde. Coidádevos! Galiportus. Xa nos podes escoitar en iVoox, Podgalego, Google Podcast, Apple Podcast e Spotify. En breve tamén estaremos en Portugal, en podcast. Síguenos próximamente en redes e envíanos temas, ideas e entrevistados que ti consideres ao correo galiportus@gmail.com.